Sí? Decía un profesor meu, o que non este que levante a man. Así que, se queredes, podemos comenzar. Sí? Bueno, pois moi bo día, como sempre, moitísimas gracias por acudir a esta convocatoria tradicional dos venres pola mañá, na que, bueno, facemos un breve repaso, non, da actualidade relacionada con esta casa. Eu quero comenzar expresando o noso asombro, a nosa perplexidade ante a negativa de algún grupo da oposición a apoiar a nosa proposta de declaración institucional no pleno de onte, coa que pretendíamos condenar o acto vandálico perpetrado en Vilalba contra o busto de quen foi o presidente da Xunta de Galicia durante máis de 15 anos, de Manuel Fraga. Trátase dun ataque que consideramos que afecta tanto ao patrimonio público como aos valores democráticos. O que pedíamos na nosa declaración é manifestar o respeto institucional da Cámara cara á figura de Manuel Fraga, de que, volvo a repetir, foi presidente elixido polos galegos durante 15 anos, pois recoñecendo o seu papel determinante no desenvolvemento, na consolidación da autonomía galega, máis aló das lexítimas discrepancias políticas que se poidan soster contra ele. Tamén solicitábamos reafirmar o compromiso común coa convivencia democrática e co rexeitamento a calquera forma de violencia ou de vandalismo. Non se pedía, polo tanto, adhesión ideolóxica á figura de Manuel Fraga, tan só unha condena firme á violencia e unha clara mostra de respeto á historia democrática de Galicia, a historia democrática do noso país. Non é unha cuestión de opinión, polo tanto, pediuse algo básico e elixiron a confrontación e o interés partidista por riba da unidade e do respeto institucional. Aquí non hai cabida para medias tintas. Ou se defende a convivencia democrática e o respeto ás institucións, o independentismo galego sitúase nunha posición de ambigüedade fronte a conductas que de ningún xeito se xustifican, converténdose en consecuencia en cómplices da violencia. Resulta especialmente preocupante a reiterada actitude do Bloque Nacionalista Galego, que en distintas ocasións mantivo discursos e posicionamentos que fomentan a confrontación política e social. Declaracións e iniciativas orientadas á movilización permanente e á tensión institucional non contribúen á convivencia nin ao clima de respeto que Galicia merece, e sobran exemplos destas actitudes. Vandalización de sedes do PP ou acoso aos traballadores e persoas que desenvolvían a súa actividade nesas mesmas sedes, o acoso incluso a espazos de ámbito persoal totalmente alleos ao posicionamento político, nunca condenados de maneira clara e explícita polo BNG. O sectarismo do nacionalismo independentista galego non pode marcar a nosa resposta ante a violencia e o vandalismo. Galicia é unha sociedade plural, aberta e democrática, onde o extremismo, veña de onde veña ese extremismo, non ten cabida nin pode condicionar o funcionamento das institucións. E non podemos consentir que o independentismo galego pretenda aparentar moderación durante os períodos electorais para despois, ao mesmo tempo, manter posicións que alimentan a división cando se trata de asuntos tan relevantes como a violencia, a defensa dos valores democráticos ou a convivencia pacífica, da que afortunadamente gozamos hoxe en Galicia. Porque Galicia merece unidade, merece respeto institucional e merece unha resposta firme e serena ante calquera forma de violencia. Así, desde o Grupo Popular imos converter esta proposta de declaración institucional nunha iniciativa de impulso que presentaremos e registraremos no Parlamento, para que cada quen se posicione sobre a condena expresa do vandalismo, sobre o respeto á memoria institucional de Galicia e sobre a defensa da convivencia democrática, porque a cidadanía galega merece transparencia, coherencia e responsabilidade por parte dos seus representantes. Nós témolo claro, non hai matices posibles cando falamos de violencia, sexa de quen sexa, afecte a quen afecte, sexa contra o patrimonio público, contra símbolos que forman parte da nosa historia política ou sexa de calquera outra índole. O Grupo Popular seguirá actuando con firmeza, con serenidade e con sentido institucional, defendendo a convivencia, a legalidade e o respecto que Galicia merece por riba de calquera
cálculo partidista. E xa cambiando de tema, permítame insistir nesta rolda de prensa pois nun novo capítulo de desprecio pola igualdade por parte do socialismo galego, tras permitir que unha persoa acusada dun presunto acoso sexual, José Tomé, permanecese no sillón da alcaldía de Monforte e consumase aquel famoso pacto guarro na Deputación de Lugo entre PSOE e BNG, agora asistimos á dimisión non do alcalde, senón da concelleira de Igualdade, mentras sobre o señor Tomé siguen pesando varias denuncias de acoso sexual. Que o sustitúa a esa conselleira ao seu propio fillo agrava ao noso entender a percepción de enchufismo e clientelismo e evidencia que para PSOE e BNG todo vale polo poder e os cartos. Tomé mantén a alcaldía e o salario público sen disipar ningunha das dúbidas sobre as súas supostas conductas machistas. E este episodio pon de manifesto o que consideramos falso feminismo do Partido Socialista. Falan de igualdade e protección das mulleres, pero actúan de forma distinta cando están en xogo aliados ou intereses políticos. As vítimas e a cidadanía quedan en segundo plano fronte á prioridade de manter o poder, de manter os cargos públicos e de manter a supervivencia política. A coherencia e o discurso feminista do PSOE caen polo seu propio peso tamén en Galicia. Dende o Partido Popular de Galicia, polo tanto, imos exixir a dimisión inmediata, unha vez máis, do señor Tomé de todos os seus cargos e reclamamos que a defensa das mulleres, da transparencia pública e a responsabilidade política prime sempre sobre calquera outro tipo de interés, sobre todo cando son tan oscuros como os que estamos a observar neste caso concreto. E pola miña banda, máis nada, poñerme á súa disposición por si consideran necesaria algunha aclaración sobre este tema ou sobre cualquera outra cuestión que consideren do seu interés. Bueno, efectivamente hai algunhas formalidades que deben de ser corrixidas pola cuestión de as diferencias entre unha declaración institucional e o que é propiamente unha iniciativa, pero o espírito do texto basicamente o mesmo e a literalidade tampouco se vai alterar en demasía. E, ademais, bueno, aproveito tamén para agradecer a postura de outros partidos. Democracia Ourensana sumouse dende o principio a ese texto e o propio Partido Socialista fixo unha serie de achegas que eran perfectamente incorporables e eu agradezo que mantiveran esa actitude que contrasta claramente coa negativa radical e absoluta do BNG a tan sequera estudiar ou matizar ese texto en algunha forma. Non? Perdón? A registraremos nas dúas e xa miraremos no seu momento pois cal é o momento e formato que se elixe para o seu debate. Bueno, dende o PP de Alego constatamos que a visita do emérito concretamente a Galicia é certamente habitual. A min o que nos gustaría é que se normalizasen estas cuestións, porque, volvo a repetir, esa desclasificación o que pon de releve o papel determinante que tuvo o rei Juan Carlos no seu momento, pois cando se produciu o 23F, nun momento moi complicado para a democracia española, e, polo tanto, creemos que hai que poñer en valor a súa actuación nese momento, sin que isto tamén supoña ocultar pois erros que cometeu posteriormente, pero, ao final, a vida das persoas que son importantes na vida institucional dun país, pois sempre están marcadas por claros e oscuros e creo que temos que normalizados, e volvo a repetir, nin os erros do final tapan a brillante folla de servicio do seu momento, nin a folla de servicio brillante daquel momento tapa erros posteriores. En todo caso, nos gustaría que quen formou parte de maneira esencial da consolidación da democracia no noso país, pois pudese desenvolverse nel con certa normalidade. Me parece unha magnífica noticia todo o investimento que se faga nas infraestructuras galegas. En todo caso, bueno, son cuestións que levamos demandando moito tempo. Permítame que a reciba con certo escepticismo,
En primeiro lugar, porque non sei con cargo a que partida orzamentaria se vai realizar ese investimento, é algo que descoñezo, toda vez que se nos leva anunciando a presentación dos orzamentos desde fai moito tempo, pero a realidade é que xa máis se concreta nun documento que poidamos estudiar, e a nos o que nos gustaría é que, efectivamente, se investise nos aeroportos galegos. Demandamos dende fai moito tempo un investimento potente tamén nos portos galegos. Creemos que é imprescindible que se realice de maneira inmediata un investimento moi potente no ferrocarril galego e, dende logo, non nos imos esquecer das tremendas eivas que requiren tamén de investimento nas autoestradas nacionais e nas estradas nacionais que discurren por Galicia. Todo isto debería de concretarse en investimentos. E o certo é que anuncios tivemos moitos, pero o investimento por agora seguímolo botando de menos. Celebro o anuncio, espero que se concrete en algo material que realmente sirva de proveito para os galegos. Algúnha outra cuestión? Non? Nada máis? Pois moitísimas gracias e nos miramos na cita a vindeira semana.